Primeiro día de mercadiño solidario, deste mercadiño que Femuro organiza cada tempada de Nadal para axudar os que máis o precisan. Está situado aquí no número 37 da Avenida de Sousas. En el poden atopar moita variedade de produtos usados en moi bo estado, outros novos e outros incluso manufacturados, fabricados precisamente para a ocasión. Durante varios fins de semana deste mes de decembro, tamén os días festivos, vai estar aberto ao público e todos os beneficios estarán destinados a proxectos sociais da entidade de Femuro. Como dicimos, hoxe é o primeiro día deste mercadiño que vai estar aberto durante outros moitos fins de semana e tamén días festivos. Para coñecer como está indo este primeiro día, temos xa unha das organizadoras, Rosa, moi bo día. Buen día. Bueno, contame, como foi estas 3 primeiras horiñas da mañá? Pues la verdad que muy bien, mucha gente, la verdad. Tedes xa antecedentes de outros anos, non sei se a afluencia de xente foi maior, igual ou menor. Bueno, fue el primer día hoy y muy bien, la verdad, la mañana. Estades contentos, non, Sí. co balance da mañá? Sí, la verdad que sí. Y nos espera una tarde buena también. Eso o que íbamos recordar, porque tamén pola tarde poden acudir aquí ao local do número 37 da Avenida de Sousas. En que horario, Rosa? De 4:30 a 7 de la tarde. Son 2 horiñas e media pola tarde, pero ademais ides abrir outros días, non? Sí, Poderíasme recordar que días son? Sí, el miércoles también abriremos y después viernes, sábados y domingos. Venres, sábados e domingos de decembro e tamén hai algúns días de xaneiro que abriredes. 3, 4 y 5. Os días festivos de xaneiro antes do Día de Reis e que podemos atopar aquí neste mercadiño, porque hai un montón de cousas. Sí, mucha decoración, complementos, rosquillas caseras, adornos de Navidad, centros hechos por otra compañera, libros, cuentos. O sea, moita variedade e ademais se traen un pouquiño de gusanillo, poden incluso probar estas rosquillas que nas fixo. Otra voluntaria. O sea, son feito todo con achegas sociais en beneficio deses proxectos de Femuro, non? Sí, la verdad que sí. E non sei se me queres contar que foi o que máis vendestes hoxe. Mucho libro, mucho cuento y algún juguete ya. Se alguén quixera doar algún produto máis, podería facelo? Sí, la verdad que sí, aquí mismo en el local del Mercadillo o en Femuro. Pois para todos aqueles que aínda queiran colaborar non só comprando, senón tamén doando produtos, poden vir aquí ao local do número 37 da Avenida de Sousas e tamén, se non me equivoco, 26 do Camiño Vello, que é onde está a sede de Femuro. Nos deixámolos que vexan un pouquiño máis todos os produtos que teñen aquí neste mercadiño solidario que, como estamos a contar, destinarán todos os seus beneficios a proxectos sociais de Femuro. Así que, bo Nadal a todos vos e colaborade para que todos os demais que o precisen tamén teñan unhas felices festas.